estar en época, si lle podemos chamar xa preelectoral, eu creo que sí, a próxima convocatoria dun adianto electoral, e certamente iso motiva pois que sea máis. A comparecencia de hoxe ten como... Queremos anunciar que o vindeiro sábado 3 de setembro celebraremos oficialmente o inicio do curso político cun acto no Castelo de Soutomaior, no que contaremos coa presencia do presidente nacional Mariano Rajoy, do presidente do Partido Popular de Galicia Alberto Núñez Feijóo e, lóxicamente, co presidente provincial de Pontevedra Rafael Louzán. Sabemos que esta ocasión vai a ser especial para Mariano Rajoy, posto que supón o arranque da precampaña das eleccións xerais, esas que, sin dúbida, o van a levar a ocupar a Moncloa. O cambio é máis necesario que nunca, non queremos nos gobernos pechados por eleccións. No Partido Popular estamos preparados para asumir o reto e devolverlle aos españois a súa confianza en forma de cambio que España precisa con Mariano Rajoy á cabeza de un goberno capaz.